moi boas. Hoxe estou en Santiago de Compostela, concretamente no Monte do Gozo. Vou participar no terceiro cross Unha tarde con Samuel, e hoxe sin obxectivos, xa que hoxe é unha carreira benéfica e o importante é colaborar, xa que todo o recaudado vai destinado contra a investigación de Duchen e Becker. E nada, quedan 10 minutos para sair, vamos cantar un pouco e intentar que todo salga ben, porque menudo día, chuvia, aire, hoxe vai costar chegar a meta. 5 km, dando voltas aquí polo parque do Monte do Gozo. Vai-me chegar. Pois até aquí o que foi o cross solidario Unha tarde con Samuel. Desta vez casi non me dá tempo a empezar a gravar na saída, xa que foi todo moi rápido e hasta me esquecín de darlle ao reloxo, e cando me din de conta xa levábamos 400 metros. En canto ao meu resultado, acabei de 16 e terceiro da categoría, con un tempo de 17 minutos e 24 segundos. O obxectivo cumprido, xa que conseguín un podio, co que non contaba, pero as sensacións non foron moi boas. Tiña as pernas pesadas en atopar o ritmo, e se sumamos o mal tempo que fixo, pois non había moitas ganas de correr. Pero como era por unha boa causa, pois sabía que estar aí. O percorrido foron 4 voltas polo Monte do Gozo, que se fixo bastante duro, sobre todo na parte onde subíamos, porque ademais pegaba todo o vento de cara e parecía que non avanzabas, e algunha zona embarrada pola chuvia que caía. Menos mal que puxen as zapas de trail, que senón ia a andar patinando por aí. A distancia final polo reloxo foi de 4,1 km. O prezo por participar foi de 8 euros, mas se querías facer unha doación,
xa que todo o recaudado ia destinado á investigación da enfermidade de distrofia muscular Duchenne e Becker. E os puntos positivos, pois o carácter solidario da proba, a opción de recoller o dorsal o día anterior ou o mesmo día, o avituallamento final moi completo, xa que ata había rosca, chocolate quente ou café, que co día que estaba viña perfecto, e sorteo entre os asistentes. Os puntos a mellorar, pois podías intentar poñer duchas, xa que descoñezo o que hai nas instalacións que están ali ao carón, e máis velocidade á hora de sacar as clasificacións. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar, e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.